As que hai, son Nelson Quinteiro e queríamos convidar a todos e a todas a unha festa de presentación que teremos o vindeiro mércores 3 de abril en Santiago de Compostela, no PAF Ultramarinos, da rúa Casas Reais. Será unha festa de presentación do proceso de crowdfunding para o disco Orquesta Jarbo, no que haberá música en directo, no que haberá monólogos, no que haberá pois, un pouco amigos, colaboradores e un pouco pois, un ambiente festivo para presentar un proxecto de crowdfunding no que estou embarcado onde fai uns días para a edición do primeiro disco que quero lanzar, que se vai chamar Orquesta Jarbo. Estará conmigo Alex Lourenzo tocando a guitarra, a monologuista e humorista Cristina Moreira, que ela se define como moreiróloga, amigos, boas vibracións, bo ambiente, e nada, un pouco diredes que pinto eu aquí en Bilbao como cando vos a unha festa no Ultramarinos. Pois nada, que me dixo no a que gravar un vídeo, digo, pois buscando localizacións, digo, pois vou ir a Bilbao a presentarvos esta festa. Pois ben, decirvos que a festa ten un prezo de entrada de 5 euros, pero que non é unha entrada, senón que é unha colaboración para este proceso de crowdfunding no que vos colaboradedes coa mínima cantidade, que son 3 temas en MP3 do disco cando este ves a luz. Bueno, tamén se queredes colaborar máis, pois tamén se podedes facelo mediante a página www.jarbo.org/crowdfunding. O Jarbo é con GH, con geada, aí forte da terra, e crowdfunding, pois en inglés. É dicir, aí podedes facer as vosas contribucións, porque a xente que xa sexades colaboradores no momento da festa, pois entrardedes de balde. Bueno, nada máis, dicirvos que estou encantado, estou arrebatado de estar aquí, neste maravilloso paisaxe, e nada, estoume un pouco tomando uns días libres para ir con folgos e con forzas, para dar o mellor de min nesta festa de presentación, na que pois, faremos un pouco percorrido a temas que formaron parte da miña carreiriña musical, pois con espectáculos como Jarbo, ou As Mans Perdidas, ou Danza e Contradanza, ou pois, cancións que tiñan que ver co repertorio de outros grupos como Cabeza de Pau. Invitados quedades, o vindeiro mércores 3 de abril en Santiago de Compostela, no PAF Ultramarinos, Casas Reais número 34 baixo, e nada, a pasalo. Disfrutade. Graciñas.